partes que tal vano ou como carajo, o sea, que chaves de mierda. É o que está montando as relacións do trumpismo con todos os neonazismos, os Orbán, os outros, e Vox aquí, e financiando incluso. Entón, non necesitaban facer eso nos anos 90 porque tiñan o PP e sobre todo o sector de Aznar. Que é o que vos contei cando me decían, pero si está esto, además están no poder. Aznar é un nazi. Pero tamén un nacionalista español, entón aí Non defende o capital español. Non existe o nacionalismo español. O imperialismo, que quer, chamalle... O chauvinismo español. Vale. O chauvinismo español. Pero entón ten que ter contradiccións do capital internacional. Eu neso son leninista. Lenin dixo, os nacionalismos son emancipadores, os cando son nacionalismos opresores chámanse chauvinismo. E os nacionalismos de Estado son chauvinismo. Está en Lenin. Ben. Eu non son leninista, pero sí que aprendi. Eu son moi leninista en moitas das cousas que aprendín do pensamento de Lenin, da súa teoría da revolución, do Estado, etc. E do que tiña positivo e do que tiña de erros de enfoque que logo, morto el, desencadearon a barbaridade do que foi a deriva que o stalinismo, de acordo? Pero claro, coñezo bastante mellor que moitos memeles, por exemplo, Paco Rodríguez. Que coño que nunca leo, en serio. Leia a Lucas, pero eu non dedicar a Lucas. O primeiro ou o segundo? Non sou como decir. O señor Lucas é unha cousa, un tío. Bueno, Despois está. o que quero decir é que nas fases de crise sistémica o gran capital, na modalidade que teña na etapa conseguinte da evolución do capitalismo, do sistema e do sistema mundo, evidentemente o que fai é financiar modalidades diferentes según os tempos do que conocemos históricamente como fascismo e nazismo. E antes expliqueivos, por menos a miña visión, de as diferencias que hai, pero que detrás está o mesmo. Se os grupos Thyssen non sei que eran os bailleurs de fond, os financiadores dos nazis, e eso tiña moi claro Bertolt Brecht, cando lees Bertolt Brecht, a resistible ascenso de Arturo Ui, está claro, está explicado. Hoxe, hoxe 35 a nivel de Estado. Pero cando ti falas así do fascismo, nos visualizamos o fascismo como unha violencia máis directa. Ti falas simplemente de procesos de concentración económica e iso nos crea un problema para entendelo. Porque claro, esos procesos de concentración económica son a historia de Occidente. Non falo deso, entón me expliquei moi mal. Non. Falo da combinación entre as tres instancias da estrutura dunha formación social. A instancia da base, que é o que se chama no marxismo clásico estrutura propiamente dita, que está formada polo nivel das forzas productivas e o nivel das relacións de producción, relacións sociais, as relacións técnicas de producción. Por exemplo, cando dixen, agora en Galicia non hai atraso, porque atraso é unha forma de subdesenvolvemento onde hai atraso no nivel das forzas productivas, por tanto, as forzas técnicas, un sector agrario sin mecanización, non sei que, atrasado, o que decía aquel gran economista nos debates na New Left Review, un economista da periferia do sistema, cando decía, é que hai que acabar co cliché eso de que unha economía moderna é unha economía que ten a industria avanzada e preponderante sectorialmente sobre o sector agrario e non sei que, primario, etc. Dicía, non, a diferencia é que unha economía capitalista desenvolvida ten un sector industrial moderno e un sector agrario modernizado. E unha da periferia ten un sector agrario atrasado e un sector industrial atrasado. Claro. E a prova é que toda a maquinaria que viña aquí, cando empezaba a vir tractores como choupins, e que cada casa tiña que ter un tractor, en vez de haber un parque parroquial de tractores, eran tractores de segunda mano. É como as armas que se venden aos países de Europa, que se maten entre eles son as que están obsoletas por ese norteamericano, cojones. Que esa é a cuestión. Entón, non se trata deso, trátase de que a combinación desas instancias, deses estratos, formas productivas, relacións de producción, e despois a superestructura
xurídico-política e a superestructura ideolóxico-cultural, formas de cultura, idioma, non sei que, esta historia, e aparato xurídico-político do Estado de Administración, esa concatenación é a que produce determinadas combinacións que dan lugar a formas políticas según se atapan. E sempre a forma totalitarista xurde en etapas de crisis profunda do sistema. Claro. Pero eso se da en todos os países de Europa, non só aquí. Non? O sea, Bueno, está claro, pegando non casos estou dicindo que específicos. sexa só Claro, aquí. pero é que Era o caso específico. a idea que temos do fascismo é algo moito máis Pois hai que característico. cambiala. E hai que ler a Daniel Guérin, por exemplo, ou hai que ler o famoso clásico inglés de Rise and como se dice? Fall of the Reich, Third Reich. É un clásico fundamental para ver como se xesta, tal. Ou hai que entender, mira, vamos a outro lado. Pero hai que marchar, non? Aquí no maior, aquí te digas e cambias. Pero podes picar algo se queres, Mira. falamos, non? Eu teño moitas ganas dende hai meses de escribir un artigo para sin permiso que non dou escrito porque non teño ganas. Pero que sería un artigo moi simple para poñer a mostrar algo que explica o que está ocurrindo na magistratura española, sobre todo na magistratura. O proceso. O proceso, te refires. Non son copreses, meu fillo. Agora, o que acaban de facer co de Franco, que coño, é o proceso. E cando a audiencia procesa un tuitero, que? Ou a un cantautor, ou unha rapaza que se mofa de Carrero Blanco, que cando o ajusticiaron, eu cantaba cos estudiantes, nació en la tierra, vivió en el mar y subió al cielo en un dojedar. E en Euskadi coían un chuletón que no momento subió al cielo, lo lanzaban por el aire, volvió a coller e seguían comendo. E por unha cousa, despois de 60, 40, 50 anos, resulta que meten, joder, pero, que coño, como que el proceso? Cuidado, non pensemos que el proceso é sobre el proceso. Non, el proceso é a exponente máis virulento da creva absolutamente do Estado de Dereito e do golpismo no antidemocrático e de, por tanto, de matar as liberdades en todos os ámbitos da nosa vida. O problema catalán é un problema catalán, o problema de todos nós. E se non entendemos eso, caemos na trampa que nos conta de Cataluña con máscara, non? Bueno, volvendo á cuestión do fascismo. Como se parece que, bueno, Que? no, simplemente digo, como se parece que acabará Como el Rosario de los Lordas. Ya está acabado. No, agora. Pero vamos a ver. Casi simultáneamente con que o desta parda do fiscal do Tribunal Supremo insiste, teima en decir que o referéndum foi un acto de... Sedición. Sedición. Rebelión. Rebelión. E que foi violento. Joder, pues está bueno. En cambio, Franco no. Te digo, non me refería solo ao xuicio, sino O movimento político. como acabará non a largo plazo, sino a medio plazo. Se seguirá para diante, se eso parará. O proceso catalán non ten para. Non ten parada, ten momentos de intermeso. Interludio, de entreactos. Por qué? Porque é un proceso cívico. Pacífico. E porque a única, Cataluña, a única sociedade de cultura democrática de todo o Estado, incluso máis que a Euskaldun, que é, pero de outra maneira. E o problema é que non hai cultura democrática, como non hai cultura republicana. Pode facer 16 ou 18 anos, en unha conferencia en Vigo, recordo, que ademais que teño os vídeos guardados, que teño un feixe de carpeta de vídeos que moitos dicen, vou escribirlos. Non o fago nunca, verdad? Tampouco. Pero eu explicaba que a república non é unha forma de... non un régimen político, é unha cultura. Se
se non existe cultura republicana, que é un sistema de valores na sociedade, é moi difícil que, por algunha circunstancia política, se establece un régimen republicano que dure. Que foi o problema que tivo grave de fondo a República Española. E se ti colles os resultados das eleccións municipais do 31 famosas, ves perfectamente que había unha serie de illas, pero moi importantes, sobre todo en grandes cidades, ideas medias, non sei que o voto foi republicano, pero todo o resto, nin republicano nin hostias. La España profunda, como aquí non era republicana nin hostias. Non había cultura republicana, non podía haber, e non había cultura democrática. Bueno, entón estamos derivando a... non sei, xa me perdo, porque estamos... O que quero decir é que o proceso catalán, o único que pon de manifesto é que algo que escribín eu tamén, e non é por tarme tantos, porque parece que, coño, que son calicatos sapientísimos, non é? Que a única violencia que existe é do Estado. Que ademais é a violencia do que corresponde ao Estado en concepción marxista de que fundamentalmente o Estado é o que monopoliza a violencia legítima, hostia. Claro, e está demostrando en circunstancias en que a burguesía e o capital nunca poden asumir a democracia como non sexa como unha situación de mal menor cando non lles molesta demasiado. Cando están nunha fase de expansión e poden ceder ao sector público como pasou nos 50 e 60 espacios de valorización do capital que non lle fan falta porque teñen abondo. E cando van para atrás, entón empezan a recuperar esos espacios e empezan coa privatización dos servicios públicos e empezan a contraofensiva contra os logros da clase traballadora, contra o pacto do capitalismo renano. De acordo? Do acordo de Bad Godesberg do 62, de acordo? Bueno, que é o orteñamento definitivo que se chama como el State, o acordo entre a forza da patronal, a forza das organizacións obreiras e o Estado non como un simple árbitro neutral, senón como un árbitro activo. Bueno, entón, o capital, cando non lleva de eso, volve por as andadas. E con esa historia política de Europa, e dime a ti, cal son os períodos en que a burguesía foi democrática ou sumiu? Pois na fase británica de apoxeo do imperio, que carajo, estaba moi democrática e estaba cortándolle os dedos aos tecelados sin duda, verdad? Bueno, o sea, que menos coñas. Aos 20 anos ainda pensaba que non eran así, pero un aprende co tempo. Entón, o proceso catalán, o que pon de manifesto é que o proceso independentista ou soberanista euskaldún fracasa porque aborda a liña da loita armada, de acordo? A destempo, porque claro, a loita armada ante o franquismo, carajo, cando aparecían encausados ou non sei que se falaba de terroristas e de etarras do ano 60 ou 70, decía, pero esos son hijos de la gran mierda. Bueno, esos eran héroes, é como, joder, eran terroristas os da resistencia francesa que aparecían nos pasquismas de ocupación nazi, claro. E Foncellas era un terrorista, manda, vale. Pero cando nun réxime que se di democrático se está considerando como terroristas aos que estaban na loita armada contra o franquismo, naturalmente a democracia mierda, está corrompido por abaixo. A principio da corrupción, máis grave é a corrupción dos valores. E os valores republicanos, os valores democráticos son o que estou falando. Entón, en cambio, o proceso catalán é distinto. Eu fun testemunha presencial, convidado como observador internacional, de todos os procesos das convocatorias, en algúnas estimamos xuntos, en Girona, completamente, verdad? Isto das consultas municipais. E había que ver como funcionaba cada sociedade. Sin utilizar un local institucional, sin ter financiamento de nada, non sei que, os meses electorais nun garaxe, nunha asociación de montañeiros, no que carajo sexa, e estar ao mellor pois ás 9 da tarde en Vilafranca del Penedés e ás 10:30 estar na sede do CIEM en Barcelona e xa estaban todos os datos. Bueno, ese é un proceso típico
Cando se produce inflexión e empeza a complicarse o problema? É moi claro. Cando nas eleccións do 17 ese proceso dá lugar a que as forzas autóctonas, Esquerra Republicana e CiU, ou que non foi tal, pois asumen o proceso independentista e din, é o momento de leválo á instancia institucional. E entón fan unha campaña electoral na que se comprometen a convocar un referéndum. De acordo? Pero claro, en eso que fai bascular o centro de gravedade do proceso da sociedade civil, da ciudadanía organizada, ao marco institucional. E que marco institucional da Generalitat, por lo tanto, Parlamento e Goberno. Pero esas institucións son institucións do réxime borbónico. Son as institucións do réxime de autonomía, da Constitución 78. Entón ti non podes operar como se fose un goberno provisorio de un proceso de independencia que xa que saliu un referéndum. E entón é moito máis atacable. E entón, claro, o poder do Estado empeza a atacar aí. Non ataca abaixo. Só ataca abaixo cando, a pesar de todo, o 1 de outubro, o que pasa, a xente ten tal capacidade de organización que organiza os colexios electorales, as papeletas, as urnas e todo, que tal, entón dicen, a bestia, vamos a mandar os gorilas. E entón sí demonizan a ciudadanía. Pero onde empezou o problema, e de feito, foi o que deu lugar á situación en que a non se atrevía a facer a proclamación de independencia. Por qué? Porque estaban en precario. Entón, eso é o grave, pero o que significa é que o poder do Estado borbónico, ou bubónico, como digo eu, non está disposto a aceptar nada, nin cando hai loita armada, nin cando hai un proceso cívico. Por lo tanto, que co réxime este non hai nada que facer. E por eso, cando se combina a degeneración do réxime co proceso de rebelión cívica, porque a xente da base da pirámide e das clases populares empeza a estar farta de que cando lle piden o voto digo unhas cousas e que non os deixen e que os gobernos gobernen contra a ciudadanía, contra o común da xente, contra a maioría social, e dicen, temos que defendernos nós, e empeza dentro do ano 2000, e por eso Galicia é pioneira. Ainda que non sempre se fala das plazas e el 15M, hostia, 2002, 2003, nunca máis. Que pudo ser un proceso longo se a dirección da UPG dentro do bloque fixese caso do que decíamos, agora hai que sacar outros obxectivos, porque isto vai se extinguir. Pero Benito Lovera, coño, era el factotum. Agora terían que presumir. Cambiou a cousa. Bueno, agora eso che digo que o problema está sempre nas superestructuras. E co fascismo é igual. Eu lembro-me de discusións moi cordiales, pero debates, digamos, en París, en casa de Rousseau, con Bata Mihailovich, un pintor serbio con borrego aí pouco, que levaba xa vivindo en París nos anos 60. Teño un pintor de gran categoría, ten unha sala inteira do Museo de Belgrado dedicada, fomos moi amigos, e era durante a Guerra dos Balcáns, a segunda, o sea, a Guerra de Yugoslavia. Falando deso, Rousseau, que era fillo dun comunista ruso exiliado, nos anos, nacera no ano 13 ou 14 en Niza, Rousseau, e fixerase inxeniería tectónica porque na visión progresista daqueles anos das esquerdas era que a él gustaba a filosofía, pero había que especializarse en cosas fosen útiles para o progreso, tal, por eso fixo ingeniero, pero tivo un cultura extraordinaria, o comunista, militante do Partido Comunista, con unha irmá que estuvera na resistencia e que estuvera nos campos de concentración, que sobreviviu, etc. E que xa non era do PC francés, dende a deriva
nos anos 70, pero seguía votando a esquerda, e ao comunismo no seu caso, e sobre a guerra de Yugoslavia resulta que o Bata e máis eu, que son un gicho daqui de Santiago de Compostela, de Fisterra non sei que, estábamos en sintonía e en cambio pois o Rosmar estaba moito máis intoxicado pola propaganda da intervención da guerra de Yugoslavia, e onde eu falaba do proceso de fascistización en Europa. E Bata Mikhailovich dá máis razón. E o proceso de fascistización é eso, porque a ideoloxía é unha, vamos a ver, é unha forma perversa da ideoloxía reaccionaria. Por que a forma perversa? Porque é unha ideoloxía reaccionaria que utiliza as jaculatorias do populismo de esquerda. E que nas fases en que, precisamente, os gobernos, incluso de esquerdas, e os partidos de esquerdas están encerellados, metidos nun illó, que en vez de facer o que teñen que facer para que, efectivamente, manter a fidelidade das capas traballadoras, etc., vanse seguindo orfas e son carne de cañón do fascismo. E iso está empezando a pasar aquí con Aznar. Por que Aznar pasa da primeira legislatura con maioría relativa a maioría absoluta facendo as cafradas que fixo? Cales Goebbels suprimiu os medios de comunicación, estes non precisaban. Entón, claro, chega un momento en que o proceso que se vai xestando dá lugar ao que eu dicía nestes meses pasados. O problema que decía, as barbaridades que solta pola boca o Pablo o PP. Casado. No, resísteseme porque para mí Casado é o nome do famoso e maravilloso fotógrafo que viene. Pois é unha illa de tres cabezas. O fascismo calvosoteliano, PP. O fascismo josé-antoniano. Acabo de ler un artigo onde se fala de José Antoniano por el Albertito, que eu sempre chamei públicamente Alberto Primo de Rivera. E o fascismo hitleriano, que vamos, é o último que aparece. Entón, o problema non é as barbaridades que di, o problema é que dicindo esas barbaridades, que porcentaxe de votos ten a sociedade? Este é o problema. Ou a capacidade de chantaxe que teñen, a última peripecia. Vamos a ver. Vox. Saltan todas as alarmas das eleccións andaluzas. E o gobierno trifachito, non sei que, os españoles son moi dados a decir, a inventar palabritas de pan. Falta de pan. Bueno. Pero claro, resulta que eleccións ás Cortes de abril e, ai, que alivio, o Vox non sacou, e nas europeas e só dai 20 e tantos nas Cortes. Moi bien. Fórmase a mesa do Congreso. Presidenta a Batet. Merichel, non? Dous membros da mesa de Unidos Podemos e un deles, secretario da mesa, un tipo fenomenal que se chama Gerardo Pisadero, un constitucionalista como a cupo dun pino, un fillo de un asesinado polos militares argentinos, etc. Un tipo fenomenal, moi ben. Mais 3 do PSOE, son 5 frente a 4. Hai que tratar o asunto dos presos que tal. E que o que pasa? En vez de decir 5-4, poden exercer os dereitos. Pois non.
Só hai dous que din que sí que poden ser estudios de dereito. Pisa non fai un informe cojonudo, ademais fai público, un disparate. Pero a Meritxell Batet, que ademais é catalana, que ademais foi a que encargada das negociacións catalanas, etc., o primeiro que fai é someterse a chantaxe da outra dereita. Entón, que Vox que conta? 27 deputados ou capacidade co PP con Ciudadanos de coller por os primeros al Pedrito Sánchez el baloncestista e a SOS? Bueno, 155 aplicaron antes de que aparecese Vox.